Loita, Galicia está na loita. Pedro presidente, Pedro presidente, Pedro presidente, Pedro presidente. Durante os últimos meses, as e os socialistas levamos padecendo o acoso, os ataques e as descualificacións das nosas compañeiras e compañeiros, inclusive chegando a sufrir violencia ante as nosas sedes, entre insultos e bulos, que pretenden destruir a nosa moral como socialistas e procurando instaurar na cidadanía unha fartura xeralizada da política. Especialmente, a principal diana deses ataques totalmente reprobables foi o noso presidente do goberno, Pedro Sánchez. A escalada deses ataques dos últimos días é política, pero sobre todo humanamente insoportable. A dereita e a ultradereita escalaron un paso máis nestes ataques persoais a Begoña, polo simple feito de ser a súa resposta, así como aos seus familiares máis directos. Acerca, no, acerca, acerca solo. Acerca. Como socialistas non podemos ficar á marxe, nin calados, ante esta situación totalmente inxusta e inmoral. Non podemos tolerar que se pretenda cambiar a vontade democrática da cidadanía do noso país con accións xudiciais infundadas. Non podemos consentir que a dereita pretenda instrumentalizar o Estado de Dereito para facerse co poder por enriba de todo. A política non se pode converter nun lameiro de batalla, senón que ten que ser o lugar de encontro para a construción dunha sociedade democrática e igualitaria para toda a cidadanía, dende os diferentes pensamentos e posicionamentos que defendemos as diferentes forzas políticas. Por isto nos estamos coa democracia, a convivencia e o progreso. Na súa carta, o presidente do goberno preguntábase se pagaba a pena todo isto. Nós temos claro que sí paga a pena seguir facendo unha España plural e diversa, ampliando os dereitos e liberdades da cidadanía do noso país. Que sí paga a pena seguir defendendo a todas as mulleres e homes que precisan da política para vivir en dignidade. En definitiva, sí paga a pena que Pedro Sánchez siga sendo o presidente do goberno. Non podemos permitir que as malas artes, as malas prácticas, as malas persoas e a mala política triunfen. Rebelámonos ante esta forma de facer política da dereita do noso país. Non vencerán. Por todo isto, as e os socialistas de Compostela queremos expresar firmemente o noso apoio rotundo, absoluto e sen fisuras ao noso compañeiro e presidente do goberno, Pedro Sánchez. Estamos contigo, Pedro. Pedro, non te rindas. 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 Bueno, antes de nada, muchas gracias por asistir a esta concentración que hemos hecho a favor del Partido Socialista, pero sobre todo a favor de la democracia, a favor de Pedro Sánchez, que realmente toda su familia ha padecido durante todas estas semanas unos ataques absolutamente reprobables. Aquí en Galicia ya hemos vivido desde el año 2005 hasta la actualidad estas prácticas mafiosas del Partido Popular de Feijóo. Y hoy estamos aquí para decirle al Pedro Sánchez, a nuestro presidente, al presidente Pedro Sánchez, que realmente sí vale la pena luchar por un mundo en el que todos y todas quepamos, y que también queremos un presidente como él que realmente luche por la política para las personas que realmente necesitan de esas políticas sociales y de esos derechos sociales. Justamente por eso todas y todas las que estamos aquí hoy le decimos alto y claro que tiene nuestro apoyo, nuestro cariño, nuestra comprensión, pero sobre todo lo que queremos es que siga para que al final las políticas socialistas, que son las políticas que necesitan las personas de lo común, de la calle, sigan aquí, sigan en España, sigan en Galicia y en Compostela. Y para eso estamos aquí manifestándonos hoy bajo la lluvia, pero no nos van a temblar el pulso los ataques del Partido Popular, que realmente lo que nos están intentando hacer es que nos amedrentemos, pero ni un paso atrás, porque no vencerán y tenemos claro que al final lo que queremos conseguir es que Pedro siga para que las políticas públicas y las políticas socialistas sigan.